Boa tarde. Queremos, desde Calandraca, que é a editorial que acolle a colección Tambo, agradecer a hospitalidade da librería Cartabón, que xa non é a primeira vez que facemos uso dese privilexio de que nos deixen este lugar para contactarmos cos lectores de Vigo. Tamén quería agradecervos a vosa asistencia a esta presentación, na que vou ter unha función puramente ancilar, non? Son unha especie de servente que abre a porta a xente que tenga ben a chegarse a poesía e a poesía de Elena de Carlos nunha illa, non? Que como é a illa de Tambo, que lle dá nome á nosa colección, que como illa, en parte, pode funcionar como reserva india de poetas e de lectores de poesía, que son aquelas persoas para as que o mundo non é suficiente e necesita trascenderse a través da palabra. O libro ten unha cuberta de Marisa Camino, que é unha especie de remuíño de paxaros. Para os que non coñezades a Marisa non é galega, foi cómplice durante bastantes anos dun autor fundamental da literatura europea e mundial, como era John Berger, que ten mesmo publicado libros de conversas entre eles e de correspondencia entre eles. Para nós foi un honor que aceptase ilustrar este libro, co que estamos celebrando o regreso, despois dun longo silencio, á poesía de Elena de Carlos, que publicou o libro anterior no ano 2007, editado por este señor que está aquí ao noso lado, cando traballaba en Galaxia, na editorial Galaxia. Eu creo que ese longo silencio, en parte de Elena, en parte débese a súa, eu creo, alerxia a todo o que é socioliterario, non? Poderíamos dicilo entre aspas, o mamoneo literario. Pero eso non impediu que para os lectores atentos pois fose unha especie de segredo a voces dentro do panorama poético galego. É moi de agradecer, ou para min, desde logo, é unha satisfacción facer esta presentación aquí en Vigo, porque aquel poemario do que falamos de hai 17 anos titulábase Vigo, precisamente, como sinalou César Souto na súa exéxese do libro, podemos considerar a Elena casi a nosa poeta do verán. El emparentaba con Cesare Pavese, que na literatura italiana pois tamén podería ser considerado o autor do verán. Eu pois creo que tamén a emparenta con Sofía de Melo, que dentro das letras portuguesas pois é tamén unha poeta que canta o verán que se perde e o verán que se celebra, non? Ben, 16 anos, o sea, se ledes o libro, son 54 poemas. Escribir 54 poemas en 16 anos sae, se botamos as contas, sae a 3 por ano e tal, non? Parece que é unha produción
que é unha produción, pero claro, non é certo que este libro sexa o resultado de 16 anos de labor poético en silencio, senón que nace durante o confinamento, que é un tempo que a través das limitacións que establece na vida de todos, pois parece que nos impulsa a falar con nós mesmos, non? O sea, fronte ao baleiro da pandemia, pois o refuxio en nós mesmos e, polo tanto, tamén na poesía. Desde unha aparente sinxeleza, con vibración nas palabras escollidas e tamén con axitación nos temas, porque o libro, en parte, tamén é un percorrido por dúas metamorfosis na vida das mulleres. Unha primeira, do tempo da puberdade, que coincide coa da filla de Helena, de Rosa, e que pois que eso fai viaxar no tempo a súa propia, e tamén o tempo, a segunda metamorfose, a da madurez, non? Que a madurez, esa sí que xa é a madurez propia en tempo real. Por lo tanto, son poemas escritos entre o ano 2020 e 2023, en 3 anos. Entón, mellora a media da produción bastante, non? Bueno, no libro o que sae, como non podía ser de outra maneira, a vida de Helena, e polo tanto o paso do tempo pola vida de Helena, o sea, o paso do tempo no mundo, no eu, e na estirpe da que forma parte. Quería recordar que Estirpe é un libro de Xosé Luis Méndez Ferrín, un dos grandes libros de Ferrín, e que Ferrín é unha presencia moi importante na poesía e na vida de Helena. Non en van o gran libro de poemas de Ferrín, que para min é Con pólvora e magnolios, está dedicado aos pais de Helena, a Rosa e a Leónides. Bueno, este imago, nese sentido, é como libro que recolle a vida, pois, polo tanto, recolle momentos atopados, perdidos, atopados, perdidos nese xogo de infinitos soños que se atopan e que se perden e que volven a reaparecer. É un almacén de memoria, non? E funciona en parte como hai un efecto bolboreta no libro, non? Fálase de que o voo dunha bolboreta en Sudáfrica ou Nova Zelandia pode causar un furacán no Canadá ou nos Estados Unidos. O efecto bolboreta deste libro é que desde o presente no que escribe e reboa a poeta, pois se moven cousas no seu pasado, non? Na memoria que trae o pasado, tanto a individual como a cultural. E a presenza da cultura é moi importante no libro, porque establece como dá conta dunha especie de carreira de antorchas que podería empezar cos mitos romanos, non? Helena é catedrática de latín da Universidade de Santiago e chega a mitos da máis extinta contemporaneidade como o cantante Prince, non? Do que inicialmente a idea de Helena era poñerlle de título
precisamente ese Prince. Bueno, despois xa o explicará ela e tal. Bueno, por suposto, é unha honra para Tambo acoller este reencontro coa poesía de Helena de Carlos e simplemente para rematar e darlle espazo a Carlos, que fará unha lectura, por suposto, máis completa e máis pormenorizada do libro, e a Helena, que ademais de darnos algunhas claves ou contextualizar o que considero oportuno sobre a creación de Imago, pois fará unha lectura de poemas. Ese poema titúlase O Caso e comeza con estes versos: todo acontece para que chegue este momento. E este momento é hoxe en Vigo, na entrada do verán, coa poeta nas letras galegas do verán, por excelencia, e remata ante vostedes o punto exacto no que todo converxe. Nese punto exacto será no que se centre Carlos, e a continuación, pois xa a quen estades esperando todos, que é a Helena, que fará unha lectura dunha escolma de algúns dos poemas do libro. Moitas gracias a todos de novo por asistirdes e a Cartabón por acollernos. Ben, boas tardes. Como decía Luís, tarde de verán, efectivamente. Eu, a verdade, que primeiro quero agradecerlle a Helena de Carlos que se lembrase de min e que me chamase para presentar este poemario, porque, como xa se dixo antes aquí, o anterior Vigo saiu no 2007 e tiven a fortuna e a satisfacción de publicalo na colección do Embate de Galaxia. Digo isto porque, claro, para min, Helena de Carlos, naquel momento, en 2007, pois era unha poeta das miñas preferidas. Autora daquel poemario Alta Casa, aí había poemas como Entrimo, despois sacou unha antoloxía que ademais estaba prologada polo meu amigo e poeta Manolo Outeiriño, na que iban algúns poemas inéditos. Había un ao final, que agora non me lembro do título, tiña un título así con un topónimo que me gustaba moito. E logo, pois, é unha poeta que para min ten un especial atractivo porque un pouco na liña de Cavafis trata temas da vida cotiá, pero con un sustrato da cultura clásica. Hai referencias, xa o decía antes Luís, nos poemas moi sutís e nada invasivas á cultura clásica, da que ela é ben coñecedora, e polo tanto eu quero agradecerlle moito que despois de todos estes anos nos que nos vimos varias veces, falamos, coincidimos, pois me chamase para esta presentación, e agradecerlle a Tambo e a Luís Rei tamén que contasen comigo, porque, como falábamos antes ao entrar, pois cando, non sei se foi cando empezou a colección ou a segunda época, xa non sei cantas épocas ten esta colección. Dúas. Cando empezou a colección, que a publicaba a Deputación de Pontevedra, o noso amigo común Fausto Isorna era o deseñador da colección, e, bueno, Luís e máis eu coincidíamos por cuestións de amizade no estudio de Fausto en Santiago, e, bueno, eu vía ali como xa xurdían algúns dos libros da colección naquela época, e, polo tanto, pois, ten un punto sentimental agora que xa chegamos a estas idades de senectute, pois esta presentación de hoxe, non? Así que agradecemento duplo
E bueno, e despois ui, que lle din aquí. E despois unha pequena matización, que eu aquí, como lle dixen a Paz, non me lembro agora como te apelidas, Castro, a Paz Castro, de Comunicación de Calandraca, non veño como editor, veño como poeta e como filósofo, polo menos eso pretendo. E como poeta teño que engadir que, home, non quero quitar sitio aquí a Elena de Carlos, pero eu tamén publiquei en Chan da Pólvora unha plaquete que se titula Anomalía e leva como subtítulo Materialismo do verán. É dicir, é unha plaquete dedicada especialmente ao verán. Así que me vou a reivindicar un pouquiño aí como poeta. E foi como amante da poesía, e lector de poesía, e lector incluso de vidas de poetas. É unha cousa que me gusta moito, ler as vidas dos poetas e das poetas, saber deles. Pois foi como lín este libro. E entón eu quería empezar con unha... logo veremos por qué, con unha pregunta inicial. Vou facer 4 preguntas despois e vou falar de 4 poemas. As preguntas podense responder ou non se poden responder, tanto ten. Pero bueno, aquí temos un teléfono, este teléfono. Sabedes que teléfono é, non? Que teléfono? Non, Apple non. Esa é a pregunta. Sí. É un iPhone, non? iPhone. Bueno. E aquí temos un libro que é Mago. E digo isto porque quero salientar que Elena de Carlos, perdoando a broma, é unha poeta analóxica. No sentido da analoxía. Non é unha poeta digital, non é unha poeta de números, de cifras, é unha poeta de letras. E é unha poeta que se expresa mediante, fundamentalmente, analoxías e metáforas. E dunha maneira moi directa, sin grandes complicacións, como os clásicos, pero é unha poeta analóxica. E entón, eu, botando man dunha figura retórica, que é a anáfora, na primeira parte da miña intervención, quería facer 4 preguntas para remontarnos mediante a anáfora a buscar os antecedentes do poemario ou incluso os antecedentes de por qué, xa que temos aquí a poeta, Elena de Carlos escribiu poesía, porque se dedicou ao xénero da poesía e non a outro. Como se podría dedicar? Bueno, como se dedica, porque hai que salientar que Elena de Carlos tamén é investigadora, ensaísta, é dicir, que ten outra vertente que non sae directamente nos poemas, pero que está moi presente neles, non? Entón, eu quería, mediante esa anáfora, pois, intentar buscar, e con 4 preguntas, os antecedentes dese oficio de poeta, dese oficio, xa que citou antes Luís a Césare Pavese, o oficio de poeta, no caso de Elena de Carlos. A primeira pregunta é o asunto do título, o Mago, este que é Imago, que como todos sabedes é en latín imaxe. E a pregunta é se é posible ver este libro como unha imaxe e non ler este libro. Iso sería unha hipótese, non? É dicir, que é unha imaxe? Unha imaxe é unha representación de algo. Hai moitos tipos de representacións. Hai unha foto. A foto vémola, nada máis. O libro podémolo ver, bueno, teño por aquí díxenme, ten a cuberta, bueno, ten un deseño, ten un traballo editorial, por certo, moi xeitoso, quedou moi ben,
podémoslo ver, podemos abrilo, ver a composición tipográfica, o papel, disfrutar do papel, etc. Pero non o temos por que ler, en principio. Sigue sendo un libro, non? E iso é un tipo de imaxe. E hai outro tipo de imaxe que poderíamos chamarlle as letras, ou que eu digo ou chamo a literalidade. E as letras, no caso dos poemas, son versos, están ordenadas en versos. É dicir, non como na prosa non son continuas, senón que están ordenadas en liñas que chega a un determinado momento sin que acabe a páxina e caen na seguinte liña, non? E esa caída dun verso, ese verter, de que se chame verso, esa caída é a que dá o ritmo ao poema e certa musicalidade a ese poema. Entón, ese sería outro tipo de imago, non? O poema como imaxe que vemos cos ollos, pero que tamén decodificamos dun xeito diferente. E a imaxe, ademais, o imago, ten outra faceta importante, que en bioloxía, por exemplo, a imaxe é o estadio final da evolución dun individuo. Antes falou Luís da infancia, da pubertade, e falou da madureza. Entón, a imago en bioloxía é o estadio final da evolución dun individuo. O inicial é o ovo, o seguinte é a larva, e o final é a imago. Entón, eu pregúntome se esta imago é a imaxe de Helena de Carlos recollida en letras e en versos, non? Algo disto xa o comentou Luís cando falou de que nos poemas se reflectía moito a vida de Helena. Entón, iso sería unha cuestión a ter en conta a hora de abrir o libro e deixar de mirar e poñerse a esculcar, digamos, por cambiar de verbo. Outra pregunta, seguindo co tema da imaxe, a imaxe tamén é un tipo de representación. É dicir, o libro represéntase como obxecto, como cousa, leva unha imaxe dentro dunha imaxe, dentro do libro, na cuberta, hai outra imaxe. E, ademais diso, é unha representación, non? Representa algo. É unha imaxe na que, como me preguntaba ao principio, non sei se realmente podemos aquí falar do libro como imaxe, como representación, porque pregúntome eu, é posible presentar unha representación? O que estamos facendo é presentar algo representado. Unha imaxe que ten dúas facetas, como decía antes, pero agora estámoslo presentando. E que significa presentar? Presentar un libro, presentar a alguén, presentar a unha persoa. Que significa? Dalo a coñecer unha banda e, por outra, actualizalo, traelo ao presente. É dicir, unha presentación dun libro, en teoría, é traer ao presente, actualizar algo que xa está feito, acabado, e que ademais ten unha característica, que é a característica da imago, que é a fase final, como dicíamos antes, a última, non se pode alterar. É dicir, imago, poemario, é inalterable. Xa, non se pode alterar. Se se altera, ou se se altera un poema, se se modifican unhas liñas, ou se cambian palabras, ou se aquí se engaden outros poemas, xa sería
outro libro diferente, xa sería outra representación distinta. Entón, eu pregúntome ata que punto se pode presentar unha representación. Sabemos que a gran cuestión da modernidade é a condena que fixo Kant, e é que non temos acceso ás cousas. Sí, podémoslas representar, pero non podemos acceder á esencia das cousas, só accedemos á súa representación. Entón, a miña pregunta é se en Imago realmente podemos acceder á esencia dos poemas que hai no libro. E despois, unha terceira, é se esta representación poética que nos entrega Helena de Carlos da man de Luís Rei Núñez e de Tambo é unha representación figural, é unha figura, no sentido que lle daba Auerbach de si este libro estaba prefigurado, como ben explicou Luís, se referiu ás dedicatoria de Con pólvora e magnolias de Ferrín aos pais de Helena, si este libro e todos os libros de Helena e todos os poemas e todos os versos de Helena estaban prefigurados, no sentido da representación figural que é a que se aplicaba a un tipo de lectura da Biblia, que é a que, é dicir, nós, cando vamos a misa, supoño que agora hai tempo que non vou, a verdade, pero supoño que seguirán facendo igual, porque é unha liturxia, espero, polo menos, que non cambiasen demasiado. O que se fai é unha lectura do Antigo Testamento desde o punto de vista do Novo Testamento. É dicir, se interpreta todo o Antigo Testamento desde o punto de vista da vida de Xesús Cristo. Non desde o punto de vista do Antigo Testamento, como fan os hebreos. Entón, eu pregúntome se a poesía, e no caso que nos trae hoxe, se pode é unha representación figural nese sentido, e se no caso de Helena de Carlos, aquela dedicatoria, e logo, anos despois, no 80 e algo, noutro libro de Ferrín, que é menos coñecido, pero que é moi importante, O fin dun canto, tamén xa non aparecen os pais de Helena, sino que aparece a propia Helena xogando con Cristal, a filla de Ferrín, e algunhas outras rapazas ali ao final dun poema. É dicir, isto pode ser así un pouco de broma, ou un pouco incluso de revista de cotilleo, non sei, pero, como decía Luís, e atinou plenamente, preguntámonos, e xa que temos aquí a poeta, ata que punto esa relación influiu na inspiración ou na vocación poética de Helena de Carlos, non? E unha cuarta pregunta sería, ten que ver con esta terceira, pero, bueno, sería si o poemario hai no que ler desde o punto de vista que defendía Luís, entendo, se non o malinterpretei, é dicir, o punto de vista que no 19 defendía Saint-Beuve, o gran crítico de finais do 19, que é que para ler a obra dunha autora hai que coñecer a súa vida para chegar ao fondo da obra dunha autora, hai que coñecer a súa vida, é dicir, o do eu lírico, ou se pode ler desde o punto de vista que defendo eu, non por levarlle a contraria a Luís, nin moito menos, porque non sabía o que iba a dicir, que é o do son poético. É dicir, o do poema como obxecto autónomo de quen o escribe. Polo menos para quen o recibe, para quen o lee. Entón, esta sería esa cuarta pregunta, que xa digo, son preguntas que se poden responder ou non segundo se queira. Antes citei a Saint-Beuve,
era o crítico dos finais do XIX, que, bueno, impoñía en Francia, tiña moito predicamento, e contra o cal escribiu un señor que se chama Marcel Proust un libro que se titula Contra Saint-Beuve. É dicir, contra esa idea de que para ler un libro hai que saber algo da vida de quen o escribiu para que non se nos escapen cousas. Entón, aí deixo a pregunta no aire respecto de Imago, porque ten un título que é Imago. Non é ningunha broma o título. Determina moito. Igual que Vigo determinaba moito máis. Aquel libro que publicamos en 2007, no que por certo había un poema que, se non me lembro mal, empezaba con 2 versos extraordinarios que eran nunca imaginei que nunha cociña o silencio puidese ocupar o lugar das olas e do caldo. Neses 2 versos xa vedes, por si non lichedes nada de Elena de Carlos, que espero que non, como escribe a nosa poeta. E logo, a segunda parte da miña intervención é dos 54, eran. Dos 54 poemas, pois eu escollín 4 poemas. Algúns porque foron os que máis me gustaron, pero non por nada, sino por algunhas cuestións que podo apuntar. E outros, en concreto un, porque é o que dá título ao libro. Imago. E, polo tanto, se supón que ese poema é crucial, é o que nos vai decir ou que nos vai indicar ou suxerir como temos que ler o poemario. Digo eu, non sei, O primeiro dos que seleccionei é Libeliñas. Hai que dicir que repasei, lóxicamente, Vigo, e hai unhas libeliñas na páxina 55 de Vigo, non sei se anda o libro por aí, se ustedes pasade. Aí tamén hai unhas libeliñas na páxina 55 de Vigo, pero aquí, bueno, libeliñas están na 33, que tamén cousa curiosa, 33 e 55. 33, aquí está. Libeliñas, non o vou ler, Simplemente vou decir porque me parece un poema importante para min, que me interesou especialmente. E é un poema que fala das libeliñas. Na miña terra, eu de cativo xogaba con as libeliñas, pero ali chamábanlle con un nome que a mí me gusta moito máis, que é Cabalo do Demo. Digo Cabalo do Demo porque eu son un gran defensor do demo. É dicir que aquí estamos cunha poeta analóxica e é unha das cousas que me gustan a min de Elena de Carlos é precisamente que é analóxica porque o analóxico está contra o simbólico e eu son antisimbólico, son analóxico no sentido de que o contrario do simbólico pois é o que me interesa, non? É dicir, interésame na poesía o que non cadra, non todo aquilo que cadra. Entón, en libeliñas temos, aparte desas libeliñas que ademais teñen que ver co título no sentido biolóxico da palabra imago, porque é o poema, polo que me contou a poeta, conta unha experiencia na que hai uns insectos que pasan ao estado de imago, que son esas libeliñas do título. Pero no poema, ademais das libeliñas, hai o éter, cuestión fundamental, porque no mundo aristotélico, no cosmos que pensou Aristóteles, o éter é a parte que está máis arriba, máis sublime, donde están as esferas e onde non hai tempo.
no éter non existe o tempo, como si no mundo sublunar, que é onde estamos nós, onde está a Terra, debaixo da Lúa, que aí sí que o fundamental é o tempo, os cambios e a contingencia, que tamén aludiu Luís na súa intervención. Está o éter, está a pedra como aquilo no que repousa o mundo, o máis sólido, está a pedra como imaxe do que é a realidade mundana, e a última palabra do poema é extinción, e polo tanto está aquilo que caracteriza fundamentalmente a ese mundo sublunar que non ten éter, que é o noso mundo, que é a contingencia. Hai esas tres cuestións e, polo tanto, están aí presentes, pero non dunha maneira explícita, que é o interesante. É dicir, o poema suxíreas, están aí entre os versos, entre eses ocos, e aquí aproveito para destacar unha cuestión que antes se diría de tipo formal, que é o recurso, ou un dos recursos fundamentais que emprega a poeta neste poemario, e nos anteriores penso que tamén, que é o recurso do encabalgamento, o que decía antes, o verso é verso porque cae, porque verte. A utilización que fai Helena de Carlos dos encabalgamentos creo que é fundamental, porque ademais, nalgúns versos, bota man da figura contraria, que é a esticomitia. É dicir, hai versos que encerran a idea completa, ou son xa completos, e hai outros versos que, para dar énfase ao significado ou unha palabra determinada ou a unha ruptura no senso, na semántica, digamos, lóxica, se produce ese encabalgamento. Iso é, eu creo que é unha das cousas máis logradas do poemario. E quería aproveitar este poema para dicilo antes de que se me vaya. O seguinte poema que vou destacar é outro que empeza por L e por I, que se titula Limícolas. Está na páxina 43, pois si tedes o libro por aí, a man, 43, aquí está. Limícolas, que fala de unha grúa, un paxaro, e que fala de un paxaro que, a pesar de voar e a pesar de que o voo ten unha continuidade, os paxaros van voando e non se paran de repente no aire. Bueno, hai algúns que sí, que teñen esa característica, non? Pero en xeral hai unha continuidade no voo, non se detén. E, sen embargo, a poeta destaca dúas cousas: limícolas no título, que supoño que terá que ver co limo, é dicir, con algo que está na parte máis degradada da terra. O limo, sabedes o que é, destaca iso, en contraposición con unha ave, que é o contrario, que está no limo, pero logo ascende. Eu creo que esta metáfora é importante, porque sae do limo, que a parte máis baixa, menos consistente da terra, que xa é casi líquida, e ascende no aire. Pero nese bater de ás do aletexo da grúa, aparece a poeta unha cousa que era o que dicía antes, que a min me interesa especialmente nos poemas, e é este verso:
fende a incerteza. É dicir, ese bo non é un bo que nos leve a trascender, sino que o que produce unha fenda, e que esa fenda racha a idea esa sublime do símbolo do paxaro como aquilo que ascende ao sublime, que se eleva, e polo tanto que nos conecta con ese mundo das esferas onde está o éter e non existe o tempo e onde están as divindades, ou estaban as divindades. Ese é outro poema que quería destacar. E logo un terceiro que é Analoxía. E xa se confirma que efectivamente Elena Carlos é unha poeta analóxica. Analoxía, que está na páxina 37. 37. Vamos a por Analoxía. A analoxía é a base ou o alicerce do pensar. Ana logos, do logos. O inicio de onde xorden os conceptos, ese territorio que Hans Blumenberg denominou a inconceptualidade, e que forma parte do concepto. Hai que dicir tamén que o concepto é unha representación, polo tanto tamén é unha imago. Esa parte da que xorden os conceptos e que Blumenberg chamou inconceptualidade é unha parte analóxica, feita de metáforas e de analoxías, que a analoxía é poñer ao lado dun discurso outro discurso que é similar, pero que non é exactamente o mesmo, que o representa. Por lo tanto, é un tipo de representación, un tipo de imago. Por iso, este poema a min me parece importante destacalo, aínda que aquí non se teoriza nada disto que estou dicindo eu. Isto é unha lectura dun señor que lle dá por filosofar, e o que facemos os filósofos é pois abstraer, lóxicamente. Despois cada quen de vos lerá a cousa, no mellor así ou non, pero a min aquí trouxeronme para que dixese o como leo, entendo eu, a analoxía. E xa para rematar, a ver se non se me descontrola o imago este, e xa para rematar o poema que dá título ao libro, Imago, que anda contra o final, 60. 60. 60. E que é un poema moi fácil de ler, pero un tanto complicado de entender, ou polo menos para min foi así. Entón, claro, eu vou arriscar unha interpretación, pero igual meto o zoco de unha maneira exagerada. E vou arriscar porque, bueno, aquí falamos, falouse antes, xa o propio Luís dixo que estaba a vida de Elena aquí polo medio. Eu despois dixen que, bueno, estaba en contra dese tipo de lectura, pero, bueno, non pasa nada. Aquí hai unha imago, e que é esa imago que está neste poema? Bueno, hai un verso encabalgado aquí que di imaginar o xeito de amor que fuches regalando. E asociase ese imaginar un xeito de amor coa mirada, con ver a alguén, con ver a maneira na que alguén está diante dun.
que eu creo que é unha definición do amor. O amor é mirar, atender, ver, agarimar, e non é necesario tocar, pero sobre todo dar atención, prestar atención a quen tes diante, non? E aquí hai descríbese unha escena na que hai unha mirada, non sei se é amorosa ou non, na que e esa mirada acaba recoñecendo noutros ollos e nuns xestos moi sinxelos a imaxe, a imago do amor. Entón, xa, para rematar, pregúntome se ese imago do título ten que ver con esa idea do amor como fase final desa evolución ovo, larva e mago, non? Se o individuo descubre o amor, e se esa descoberta do amor, que sabemos que no noso mundo, no mundo moderno, é algo esencial, o amor, porque todas as cancións, 98% das cancións que hai por aí tratan do amor. E o amor moderno é esencial, porque a sociedade moderna baséase nunha cousa que eu non paro de repetir, e xa aquí remato, que é no matrimonio ou na parella, pero, a diferencia do antigo réxime, o amor aquí é libre, é dicir que ti te vas con quen queres, é dicir, é un pacto entre dúas persoas libres, que deciden amarse de maneira libre e que a ninguén lle impón. Entón, ese é o pacto moderno esencial e polo que funciona a sociedade moderna. E a poesía moderna, Helena, ainda sendo analóxica e moderna, porque o analóxico tamén é moderno, é unha poeta moderna e eu creo que a imaxe que representa este poemario é esencialmente a imaxe do amor. Pero non só do amor sentimental ou do amor filial ou de calquera tipo de amor humano, sino, e isto a min é o que me parece fundamental, de amar o mundo, do amor mundano. Creo que é esencial que a poesía cante, e a poesía é cantar, porque é decir aquelo que non podemos decir falando. É dicir, os teus poemas non se poden falar, só se poden escribir como poemas. Que a poesía cante o amor mundano, o amor ao mundo, e non mire para ese éter, ese mundo do sublime que antes tanto nos atraía como seres humanos. Por lo tanto, bueno, deixo-vos con estas cuestións, non sei se me alonguei un pouco demais, pero bueno, eu a verdade é que o poemario me prestou moito lelo. Hai moitísimos máis poemas deses 54 que merecerían falar deles, pero casi deixo para que a propia autora nos diga algún outro, nos lea, non sei se vai ler algún destes ou outros, pero que nos destaque outros e agradecerlle que escribise 54 poemas en 17 anos, porque, bueno, é que Luís me estaba dicindo na entrada que ele é moi lento escribindo, pero bueno, agora de repente se puxo de editor e parecelle pouco. Eu entendo, porque eu, como poeta, pois tamén son un desastre e tardo, non escribo. Pasan anos que non escribo nada. Non sei se é o teu caso ou se... Por suposto. É dicir que non, profesionalmente non poderíamos vivir disso. Ben, convido-vos a que leades Imago
e a que me levedes a contraria a min ou a Luís, ou que digades outra cosa completamente distinta. Moitas gracias. Pois tócame agora a min, teño que expresar o meu fontísimo agradecemento aos dous, editor presente, editor pasado, comentarista presente. Para empezar, quero tamén dicir que en realidade a honra é miña de poder publicar nesta colección, de ter, desde logo, semellante portada, semellante preciosísimo dibuixo de alguén tan significado. Teño que dicir que, efectivamente, tamén estar aquí baixo a guía de Luís non só é unha honra, sino que foi realmente quen fixo posible que saíse poemario, porque efectivamente, aparte de que podo pasar tranquilamente moito tempo sen escribir e non pasa nada, cando Luís moi intuitivamente contactou comigo e eu empezaba a ter algo, a partir de aí foi realmente a perseverancia feita editor, conseguiu que todo isto chegase a porto cos tales 54 poemas. E, bueno, teño que dar tamén as grazas, moi especialmente tamén a Calandraca en xeral, a Paz, que é realmente unha persoa adicadísima, que, bueno, fixo que toda esta aventura con este libro fose especialmente fácil, cómoda e preciosa tamén. E, de feito, bueno, podo dicir que me enviou unha foto preciosa dun estado larvario, non? Dunha bolboreta que se pousaba no libro e que xa sería o colmo para ti de ver. Venga, efectivamente tamén con Carlos, bueno, produciuse isto que se produce cos editores, que, bueno, casi chega un momento que parece que como se fosen, non sei, os teus psicoanalistas ou alguén con quen acabas tendo, claro, unha relación moi estreita, moi persoal, de editor pasou efectivamente a ser amigo. Recordo tamén moi especialmente nunha época que pasamos, bueno, eu e miña familia en Alemaña, onde tamén nos escribimos, el tamén me falou dos seus proxectos, o proxecto que se traduciu na Fundación Euseino, que ten incluso local, que aínda non visitei, pero que visitarei, en no que Carlos é o sumo sacerdote deste mundo, efectivamente, a cabalo entre a poesía e a filosofía, algo que para os primitivos pensadores tampouco estaba tan, digamos, oposto ou incluso pelexado como se podería pensar. Os primitivos, bueno, digo, coñeces mellor que a min, non? Os primitivos filósofos gregos expresáronse en verso porque será a forma, efectivamente, a partir deses versos e dese ritmo de alguna maneira poder tamén nunha sociedade oral memorizar e interiorizar os seus pensamentos, non? En realidade o da prosa era algo do que os antigos tamén desconfiaron moito, non? Bueno, o propio Sócrates negouse a ter que ver nada cunha prosa que forzosamente se ten que poñer por escrito ou clarísimamente non se pode reter na cabeza, non? Eu das preguntas de Carlos, honestamente, non creo que sexa tampouco quen deba dicir nada, nin podo dicir moito, pero sí me chaman a atención un par de cuestións. Cando evocabas esta cuestión da vida e desta segunda referencia en O fin dun canto a unha serie de nenas, o azar, de novo, está aquí presente. Está aquí presente a persoa que probablemente máis tivo que ver con que eu me puxera a escribir uns libros e que precisamente a destinataria do meu primeiro libro, Nones Araujo, que foi a miña mestra no colexio, daquela Colexio Nacional, Dr. Fleming, en Vigo, precisamente chegábamos de Santiago, acabábamos de aparcar e atopamos a ela e a Fernando, seu compañeiro, nunha terraza e falando un pouco de todo, ensíname unha foto precisamente con esas rapazas do Colexio Nacional Dr. Fleming
coas que compartín tamén cita por parte de Ferrín. Entón, é realmente como pechar este círculo, e me parece efectivamente un azar, non es creen moito no azar, e eu cada vez máis tamén, precioso azar. E por outra parte, ti referíaste tamén a que che gustaban as vidas de poetas, aínda que te opós a idea de Luis de que por aí vayamos entender algo. A min encantan as vidas de poetas e hai unhas en particular que me gustan moito que por deformación profesional. Eu pasaría 16 anos sin escribir, pero sin escribir poesía. Pasei 16 anos escribindo moito de cousas relativas, sí, ao mundo académico, pero sempre intentando non centrarme en aspectos demasiado... Forzosamente son sempre moi colaterais, e moi de detalle, moi eruditos, e moi, se queredes, incluso repipis, pero sí intentei sempre, o levo intentado na miña carreira, que as cousas tivesen unha dimensión un pouco máis ampla. Estas vidas de poetas que eu coñecera gracias a un dos meus grandes mestres na facultade, e en concreto hai unha vida que me fascina, que é a de Virxilio, son moi curiosas, nos deberían tamén mover bastante a reflexión, e teñen moito que ver co que ti dixeches. Por unha parte, consolidan unha imaxe do poeta. Do mesmo modo que o facía a estatuaria, se nos pensamos en Homero, pensaremos forzosamente no busto de alguén que, aínda que non teñamos a decoración, o colorido deses bustos, sabemos perfectamente pola expresión que se está representando a un home, para empezar, maior, coa súa barba, o seu pelo un pouco descolocado e, sobre todo, cego. E esa é a imaxe de Homero. Non coñecemos a Homero neno, non coñecemos a un Homero o mellor de 20 anos, coñecemos ese Homero, ese é Homero, a súa imago está fixada aí. Está fixada en algo que tamén, sobre todo os romanos, que os gregos coñecían baixo a palabra acmé, e os romanos baixo a palabra floruit, que de novo nos leva, neste caso non o animal, sino o mundo vegetal, é o momento da súa floración, que para colmo, xusto entre os antigos, afortunadamente para a parte que nos toca, non eran os 20 anos, non eran os 30 anos, e que era un momento de consolidación, de madurez. Precisamente eso, nas vidas, nas biografías literarias, si elas empezan normalmente cuns momentos previos, e aí está tamén non exactamente o concepto de figura que ti decías, o da prefiguración do Antigo Testamento e o Novo, pero si esta prefiguración de que, por exemplo, o bebé Virxilio, porque si contase, non se recrea tanto en que foi bebé, pero sí que naceu, e que cando naceu, as abellas fixeron mel na súa boca. E eses son o tipo de imaxes e de anécdotas que contan estas vidas. Estaba prefigurado que ese neno, por outra parte, fillo dun alfareiro, é dicir, dunha persoa que era capaz de facer obxetos coas mans, e dunha parteira, dunha señora que axudaba no parto, estaría chamado a ser poeta. E entón esas vidas falannos de dúas cousas. Efectivamente, todo eso se conta para chegar ao momento do floruit. Aí a vida, bueno, en moitos casos sí contan algo relativo á morte, pero tampouco é que se recreen demasiado. Outras biografías romanas, por exemplo, si se recrean moito coas famosas últimas palabras, esas que ninguén pronuncia, e todo iso. Pero no caso dos poetas non, acto seguido xa ven, toca falar da obra, e toca facer crítica da obra, porque aí é onde se consagra o poeta. Que pode ser tamén de moita utilidade para pensar que efectivamente os antigos non pretendían coñecer a obra mediante a vida, máis ben o contrario, utilizaban esa obra para crear esa parte de vida que eles non coñecían, que tiñan que suplir de alguna maneira, non? E entón de aí tamén esas lecturas de moitas cousas, pois de novo, remítome a Virxilio, intentando poñelas como, aí eso hai unha clave biográfica e demais, non? E entón, de novo, eso, volvo ao centro da cuestión. Por unha parte, este é un poemario que reivindica a metamorfose. A metamorfose, o mellor, centrada en dous momentos clave, efectivamente, na vida dunha muller, pero tamén a idea de que estamos en perpetua metamorfose. Pero, por outra parte, está efectivamente esta idea, e iso chamoume moito a atención, non? De imago como ese construto xa rematado. Efectivamente, este poemario non se pode alterar.
incluso probablemente incurriríamos en algún tipo de delito, non? Se o fixéramos, non sei. Non se pode alterar. Outra cousa sería o mellor se se chega a editar exclusivamente en rede, non? E se cadra aí poderíamos buscar unha alteración maior, non? Tocar aí, cambiar, non o sei. Pero efectivamente, chamame a atención isto nas vidas, é a imaxe esa fixa, casi eterna do poeta, e ao mesmo tempo nos con esta conciencia de que todo é o constante cambio, mentras estás efectivamente no mundo dos vivos, non? Non respondo con iso a nada, pero bueno, é unha forma tamén, de algunha maneira, de adentrarnos aquí. E agora sí, me gustaría retomar os poemas que Carlos seleccionou, e o mellor engado algún outro, pero non o sei. Un deles é Libeliñas. Cocen coa arte da calor e a humidade do río, da auga á pedra, e de aí o éter, o seu xemelgo irisado. Finalmente equipáranse ao lume, e como a el, así que a muxica prende, vagan felices, levando onda elas sementes de extinción. Polas mesmas referencias, o seguinte era Limícolas. Agarda a grúa antes de remontar o voo no val antigo. Son quen a admira, mais cuestiona a súa verdade. O espazo roto e aberto en dous, polo bater dos aletexos, fende a incerteza. Vexo a distinta. Creo agora nela e sígoa, ali onde pouse. Deixo a que escolla e trace o suco libremente. O seguinte era a páxina... Analoxía era, verdade? 27, xusto era anterior. Analoxía. Comprobo a común natureza de avésporas e silvas, tamén a dos fentos, e certos patios nos que imperan as sombras. Constato a lei e o substrato, o que dá pé a falar e a atravesar o tempo navegando na memoria, a adiantar mesmo os días e pegalos a aqueles que cremos pasados. Nunca os mesmos que estritamente foron. Eses morreron. O igual que a nós, fabrícanse de material de derribo. Outro era Imago, ou o poema do amor. E o é? Contemplo as imaxes e entendo a quen sentado, ollándote de fronte, facía de min ese ser ansioso e tatexante. Tal é a lixeireza coa que alumiñas o aire e das ás follas do libro un aire leve de abano. Mais poida que o que máis me comprace e mesmo me acelera o pulso, levándome aquela noite de dúbida e certeza, sexa imaxinar o xeito de amor que fuches regalando. Os ollos que te miraron un día, e tal vez sen sabelo, sospeitaron nos teus dedos o triunfo verde da barbantesa, o mudo gruar da bacaloura. Leo tamén o que está ao seu lado, porque, bueno, tamén ten así un aquel para min. Crónica. O resumo non fai xustiza. En 4 liñas non colle a verdade. Ou polo menos aquel relato do cotián. Non se matiza o sol, que entra pola ventá e os ve, charlando arredor da mesa. As faragullas enleando o todo, e ela no oficio de barrelas. Nin asumido, nin imposto. Só alegre, o cepillo como parte das palabras, e o ton de voz tomado das aboas e das sopeiras de louza. Algunhas formas do amor xamais cadran coa sintaxe. E por último, leo vos De que morren as poetas. Negra sombra que sobes polas miñas entrañas, e o teu paso arrefeces, tornando o negro reino o meu abdome, ausente xa de vida. Dilles que por fin as entendo, que mesmo creo formar parte do sabio panteón que inauguraron,
Ou tal vez proseguiron, tendo que desprazar dos nichos rudas estatuas votivas con nomes de deusa. Iremos gozar da tarde de verán. Sí. Ou que se acostume. Bueno, moitas gracias. Está a vosa disposición, Elena, os que queirades que vos asine exemplares, pois aproveitade. Vale.